Ola, que tal? Moi bo día. Hoxe vou empezar a amarrar e a limpar un pouquiño os tomates. Así que invito-vos a vir a mirar como o fago eu. Cando chega o bo tempiño, o tomate é unha das plantas que máis socorrida que todos queremos ter na nosa horta. É unha planta que lle fan falta bastantes coidados. E cría moita controversia á hora de explicar como coidalos. Eu vou vos a dar uns consellos. O primeiro que vos vou a dar é que tendes que... todos os consellos son vos, pero despois tendes que adaptalos ao voso espacio, á vosa horta. Porque o que eu lle faga, por exemplo, aos meus tomates na miña horta, na miña zona, neste cachiño de planeta, ao millor a 2 kilómetros daqui pois xa non lle vale, porque as condicións non son as mesmas, en cada horta van a ser diferentes. Pero bueno, o que temos que ter en conta son 3 normas básicas. Escoitaríades 1000 veces, porque eu tamén o escoitín hasta a saciedad, que aos tomates lle hai que quitar os chupóns. Eu xa o nombre en sí xa non me gusta, non me agrada, porque pa min son fillos, son tomateiras. Realmente, cando podamos unha planta, é pa a nosa comodidade. A planta realmente non lle facemos falta para nada. E se o tomate decide que é bo para el botar tantos fillos, pois será porque lle fai falta. Outra cousa que tamén escoitei moitísimo é que hai que airear moitísimo a planta, que hai que quitarlle as follas, que hai que deixarlle solo un tallo principal, tal. Bueno, todo depende. Nin todo é ouro canto reluce, nin todo é verdad canto se conta. Insisto en que isto é como o fago eu e como a mí me funciona na miña horta, cas características que ten a miña horta, o clima nesta zona e como teño eu a miña terra. É que vos mesmas se sades as que saquedes as conclusións que vos parecen máis axeitadas para vos e para a vosa horta e para as vosas tomateiras. Tomedes a decisión, pode que ao mellor non é a correcta, pero a conta do pano aprende a costureira. Entonces, se vedes que un ano o que fixéstedes non lle foi ben, pois tomade nota e para o ano corregídelo. Vemos aquí que esta planta ten todas as follas que lle naceron desde abaixo, ten aquí un fillo, ten aquí tamén estas floriñas que xa van a ser tomatiños e temos por toda a planta os famosos chupóns. O tomate, como a calquera outra planta, pero, bueno, o tomate en particular, podenlle atacar máis frecuentemente 3 enfermedades, que son o mildio, o oidio e a podredumbre apical. O da podredumbre podémolo prevenir que cando os plantamos botarlle cáscara de ovo, porque o calcio vai a axudar a estar máis fuerte. O calcio nas plantas fai unha cousa moi parecida ao que provoca en nós. Traballa nas estruturas das células. Fai que as células teñan as súas paredes máis fuertes e que podan crecer con uns tallos máis fuertes e vigorosos. Entón, iso vai a axudar moitísimo a estar máis fuerte frente a esa enfermedade, a podredumbre apical, que é cando os frutos, as follas e incluso a planta tamén ten como unhas manchas negras e os frutos non se logran, quedan como en medio verde, como con manchas negras, fan como se foran quistes ou así, negros, e non se logran os frutos. Entón, esa podémola prevenir usando calcio. O mildio e o oidio son uns hongos. Os hongos non son nin plantas nin animales, non? Son como unhas esporas que viaxan polo vento, incluso nós, cas nosas mans que estamos manipulando a mellor outra planta, e vimos e tocamos esta planta, esas esporas
quedan aí, son como uns inquilinos da planta. E ao mellor están infectadas agora e hasta dentro de un par de meses non vemos a enfermedade, porque ademais son moi listas. Esas dúas enfermedades son moi listas porque están esperando aí en estado latente a que as súas condicións sexan as adecuadas para sobrevivir, que son cando se dá unha humedade relativa e unha temperatura adecuada. Cando se dá iso, é aquí onde eu vivo, outra cousa non hai, pero humedade e caloriño hai no todo o ano. Entón esas esporas métense dentro da planta e alimentanse da planta, incluso se meten para dentro e viven dentro dela e mátana, claro. Unha maneira de prevenilo é aireando as plantas, que lle dea ben o aire, que non estean aí moi apretadas, e que entonces a ventilación sexa adecuada para que as follas non aguanten molladas moito tempo, non? Sexa polo rocío da mañán, da noite, da tarde, ou porque cando as regamos mollamos as follas. Ese é o primeiro paso que eu lle fago aos tomates. Sempre cunha tixeira de podar, porque se lle damos camán pode ser que nos parta moi ben, porque ás veces as plantas están como moi visosas e entonces tronsan como o cristal, guai, así está guai, pero pode ser que nese momento que as podemos teñan un pouquiño de falta de agua e estean como un pouco deshidratadas. Entón ti non te das conta, queres partir a folla ca man e o que faz é esgasar un fío que che vai de arriba a baixo e fastidiache a planta. Entón eu sempre uso tixeira para facer a limpeza dos tomates. Vou empezar con esta planta. Vou na limpar desde abaixo, quitarlle todo, follas e fillos. Este fillo que lle nace aquí abaixo, podémolo arrancar con cuidado en vez de cortalo, sin facerlle moito daño a outra planta, porque algunha raíz seguro que ten, vedes? Ten algunha raíz. E este podémolo plantar en outro lado, se temos unha falta de un tomate en outro lado ou así, ou queremos ter máis plantas, estovaremos para plantar. E así quedaría xa a primeira planta. Limpa hasta aí. Aquí vedes que ramifica, que bota, este sería o tallo máis principal, este sería o famoso chupón. Pero ese chupón vai a ser unha tomateira, van a ser 2 tomates. En canto ao de cortarlle as follas, porque tamén dis que lle restan forza e vigorosidade á planta, eu penso que tamén é un mito. As plantas todas necesitan ter follas, cantas máis mellor, porque canta máis folla teñan, máis concentración teñen de clorofila. E gracias a iso fan a fotosíntesis. Se non teñen follas para facer a fotosíntesis, malamente poden ser unhas plantas grandísimas e bonitas e fuertes. Non podemos afogar quitándolle os seus pulmóns, digamos, non? Se lle quitan as follas é como se lle puxaros un trapo na boca, non pode respirar ben. Entón eu limpo daqui e hasta que sexan grandes que ao mellor boten demasiadísimas follas, eu non lle quito ningunha folla máis, porque lle fan falta. Ten que facer a fotosíntesis, é a súa forma de vivir. O principio dos tomates é como o principio de todas as plantas, e incluso o noso tamén. Mentras se están desarrollando, botan follas. Esas follas van a facer a fotosíntesis, van a producir como uns azúcares que vai a acumular a planta para volver a producir, ter forza e volver a producir máis follas, para facer moita máis fotosíntesis e botar outra vez moitas máis follas. É como un ciclo, non? Entón é cando vai a empezar a producir os frutos, pero vai a estar recargadísima de energía. Se nós podamos moito os tomates e lle quitamos esas follas que dis que restan energía e os chupóns porque restan energía, o que vamos a facer é quitarlle vitalidade á planta. Eu que sei, é unha cuestión de pensar e de sentido común. Para min, o único intre que é axeitado para quitarlle os chupóns a unha planta de tomate é ao final da temporada, porque o tomate ten un ciclo de vida como todas as plantas, animales e tal. A finales de verán empeza a ir a menos, non?
O sea, non soporta ben os fríos nin as heladas. Entón é unha planta que cando empeza a vir o frío, morre. Se alá a finales de verán vemos que hai chupóns, sabemos perfectamente que esas flores non van a chegar a dar fruto, non van a chegar a ser tomates, porque bótaselle enriba o tempo do frío. Entón, nese momento sí que os chupóns son unha pérdida de energía que a planta non necesita, porque a podía emplear en acabar de madurar os tomates que ten por debaixo dese chupón, non? Porque xa están, por exemplo, logrados. Entón, aí é o único momento no que eu vexo que os chupóns son unha, o sea, que lle restan energía á planta. Os tomates van a botar as follas sempre así, unha para un lado, outra para outro, non? E en cada folla, o sea, despois de cada folla, vai a botar un fillo, o sea, os famosos chupóns que dis que lle hai que quitar. Na parte de abaixo, polo de que teñen que estar ben ventilados, sí que lle vou quitar, así como unha cuarta. Todo eso vou yo quitar. Para amarrar hai moitísimos sistemas. Chegaríavos, por exemplo, con poñer unha vara a cada lado e unha arriba de todo para amarrar o tomate á parte de arriba. Eu teñolle tamén unhas canas centrales para darlle como máis rigidez a todo este tinglao, porque senón o vento podía máis tirar cando sexan moi grandes e teñan bastante peso. Entonces, podería, por exemplo, amarralas ás canas que xa teño, que son verticales, ou poñerlle unha corda. Eu normalmente xa as amarro ás canas, que para iso lle poño o tenderete este, pero, bueno, un vou non amarrar para vos enseñar como amarralo se tendes un sistema de atar solo arriba. Dase un nudo simple, collemos o fillo que queiramos amarrar e pasámoslle a corda sempre por debaixo desta folla, de unha folla destas fuertes, porque vai a aguantar bastante mellor. Dámoslle un nudo encima desta outra corda, así. E así este nudo vai a ser corredizo. Se en algún momento a planta engorda máis, podémolo estirar ou podémolo apretar e adaptalo un pouquiño máis á planta. E agora, ca mesma, tiramos un pouquiño e vámonos hasta a parte de arriba da planta. E aquí, dámoslle unha volta sin nudo, non lle fai falta, pero unha voltiña así. Así. Que non quede moi tirante, pero tampouco moi floso. A finalidade deste cordel é aguantar da planta para que non abanee moito cando lle sople o vento e teña moito peso. E baixámonos ao outro lado, este sería o outro cacho que teño que amarrar. Entonces, calculo aí e corto o fío. Doulle un nudo aquí na punta e agora amarro o tomate. Igual que antes, fagolle un nudo de correr. E así, se anchea a planta podemos aflousar e se non podemos yo apretar. Este ao mellor máis pa diante faime falta facer o mismo sistema de amarrar arriba, porque ao mellor vai a botar estes temidos chupóns máis grandes e deixollos estar. Pero de momento, con arrimar así a cana, con coidadiño, xa me chega. Pero sí que lle vou a axudar igualmente porque pode estropeala o vento. Po tamaño que teñen, xa están suficientemente coidadas. Cando a planta sexa moito máis grande, sí que hai que quitarlle ao mellor algunhas das follas vellas. E se ten moita brosa, tamén é conveniente quitarlle unhas poucas por causa da aireación, porque a planta ten que airear. No verán ao mellor non ten problema, pero xa ao mellor a finales de julio e en agosto, que aquí xa empeza a facer humedad, igual si é conveniente quitarlle un pouco para aireala. Pero enseñareivos como facelo, como o fago eu, non como facelo. Cada un ten que facer como lle pareza mellor.
Tamén fareivos un vídeo de como preparar potingues de forma caseira con cousas que teñamos así pola casa que sexan naturales para tratar as enfermedades do tomate, tanto mildio como oidio. Pero por hoxe nada máis, o que se refire a entutorado, o sea, amarre e poda de tomate, de momento chégalle. Estes teñen como medio metro de alto, así que de momento chégalle. Espero que vos serviran os meus consellos e xa me diredes que tal vos van as vosas plantiñas nas vosas hortas. Coidadevos, portádevos ben e sede moi felices.